Pois, benvidas a todas, en nome dos colectivos e das organizacións feministas que formamos parte desta campaña de 8 de marzo, o Día Internacional das Mulleres. Eu son Mai, da Rede Feminista. Eu son Trini, da Marcha Mundial das Mulleres. E, colaboran nesta campaña os seguintes colectivos: Andaina, as secretarías da muller dos seguintes sindicatos: CIGA, CUT, Estega e Sindicato Labrego Galego, Farasa, Feminismos Compostela, Nos Mesmas e Rede Feminista Galega. Nos queríamos comezar a presentación de hoxe traendo un pouco aquí os inicios, non? Do significado deste 8 de marzo. O significado da loita do 8 de marzo comeza no sucedido nunha fábrica textil de Nova York no 1908, onde 146 mulleres realizaron unha protesta dentro da fábrica contra as condicións desas que traballaban. Cando chegaron as forzas represivas, elas negaranse a abandonar a fábrica e a fábrica foi incendiada con elas dentro. As 146 mulleres morreron. Ese día a meirande parte do seu traballo ia ser tinguido en cor violeta e a cor misturábase co fume do propio incendio, de aí un pouco a nosa cor, aínda que moitas veces tente arrebatárnola, non? Dende o feminismo institucional. Tamén fai referencia ás protestas de rúa, tamén por traballadoras do textil, sobre todo, que se fixeron anos despois. Esta consigna que a moitas tamén nos soara de pan e rosas, non? Que volvamos polas rúas. Queríamos traelas un pouco aquí porque, a pesar da distancia dos anos, consideramos que son compañeiras e que a nosa posición no mundo é indivisible da forma na que elas estiveron. Respecto desta campaña, este camiñar conxunto ven de ese camiñar feminista histórico e tamén da situación que estamos vivindo actualmente de represión, a que consideramos que temos que dar unha resposta social e unha resposta específica dende o noso lugar como mulleres. Primeiro, por supervivencia e calidade de vida, porque cando as cousas se poñen feas, non somos o eslabón no que terminan e instalan todas as violencias que se van acumulando na cadea de opresión. Porque neste mundo, e aquí na Galiza, ser muller significa non ter garantido o dereito a vivir unha vida digna e non ter garantido o dereito a existir, que a nosa existencia sexa castigada e controlada sistemáticamente, e incluso que sexamos eliminadas sen que pase apenas nada. Porque habitando a nosa pel sabemos ben que as medidas para o benestar social, a reforma, o plan de choque, non son medidas reais, senón unha peza para manter a maquinaria tal e como está, para manter o capitalismo, que é pobreza, maioritariamente para nós, para manter o patriarcado, que é violencia, sobre todo para nós. Estar aquí hoxe é parte do noso berro colectivo, a través do que receitamos o xogo dos grupos de poder, as súas tentativas de convencernos de que este estado de cousas é a nosa responsabilidade, e que nos corresponde seguir estando por debaixo para que saiamos desta. Non imos aceptar ningunha falsa responsabilidade, e non imos aceptar a precariedade nin o sometemento. Dentro desta mantera máquina, as medidas actuais o fan reforzar a opresión da que somos obxeto de violencias mulleres. Queremos denunciar a precariedade histórica a que estamos sometidas e estivemos polo sistema capitalista, na que sempre repercute na clase traballadora e nos sectores populares. As actuacións contra a crise consideramos que son máis político-ideolóxicas que realmente económicas e, por suposto, no caso das mulleres, afectan co retroceso dos nosos dereitos, que conseguimos con esta loita feminista e nos costou tanto traballo. Apreciamos un recrudecemento do machismo nas institucións, a ausencia de políticas feministas reais, coa eliminación de organismos como o Servicio Galego de Igualdade, os centros de información a mulleres e orientación afectivo-sexual, os impedimentos para acceder a métodos contraceptivos e, sobre todo, coa última proposta de modificación de derogar a lei do aborto, que ten o seu punto de partida na lei de familia de Galiza. Ademais, paralelamente, percibimos unha escala da precariedade laboral, sobre todo con esta recente reforma laboral que nos presentou o novo goberno,
que evidentemente ten unha maior repercusión nas mulleres, porque evidentemente proporciona maiores obstáculos, pon maiores obstáculos para acceder ao mercado laboral e para permanecer en él en igualdade de condicións. Despois, se falamos dos distintos colectivos, por exemplo, das mulleres labregas, dificultades para acceder a titularidades e explotacións, das mulleres migrantes, das mulleres empregadas do fogar, sumamos a inseguridade laboral e, ademais, a xurídica. Seguen a recaer as tarefas do fogar, do cuidado dos menores, do cuidado de maiores, de persoas con dependencia, sobre nós, sobre as mulleres, segue recaendo, non hai corresponsabilidade. Un traballo que non ten remuneración, ni siquiera recoñecemento social, e que esta crise o que fai é acentuar. Ademais, estes diferentes gobernos renuncian tamén a garantir o dereito das mulleres a vivirnos en violencia e que rematan coa súa consecuencia máis extrema. 70 mulleres asasinadas no Estado español cada ano. Por todo isto, decidimos facer unha campaña conxunta, coordinada, que se está construindo e que consiste en un pouco no encontro con outras mulleres. Como se traduce ese encontro con outras mulleres? En crear esos espacios comuns, en organizar debates, obradoiros, accións de rúas, cinefórum, palestras, movilizacións, manifestacións, e tentamos facelo en todo o país. Haber actividades en Vigo, Pontevedra, Condado, Morrazo, Ferroltera, Ourense, A Coruña, Lugo, Ribeira, Xinzo, Ribadavia, Ribadeo, Vilalba, Viveiro, Betanzos, A Estrada, Costa da Morte. Tentaremos chegar aos maiores, ao maior número de sitios posible. Dicir que neste expandirnos a todas as comarcas un pouco chegar a mulleres no coordinarnos, diferentes grupos para chegar ao 8 de marzo, chegar a mulleres que actuando individualmente, mulleres que no noso día a día facemos a luta feminista, sería imposible chegar, e que tanto a manifestación como o manifesto, como todo o proceso e o que virá despois, porque cada acción feminista sempre é unha semente para algo máis, estará formada por todas as mulleres que vayamos encontrándonos nas diferentes comarcas. Por iso estamos aquí, denunciando e desmontando a mentira de que as mulleres somos as nosas peores inimigas, porque sabemos ben quen nos agrede, e sabemos ben o que convén manternos separadas e enfrontadas en diferentes unidades familiares, en diferentes estatus sociais, en diferentes idades, en diferentes nacionalidades, en diferentes orientacións e condicións e represións, en diferentes etiquetaxes, sinalándonos co dedo quen son as malas, e as putas, e as bolleras, e as feas, e as bruxas, e as perigosas, para dicirnos, ti non és como a ela, e ao mesmo tempo, ten cuidado, porque está sobre ti a amenaza de chegar a selo. Desmontamos a mentira e proclamamos e celebramos a unidade e o ordenamento entre mulleres. Estamos aquí coa forza acumulada das que foron, das que somos e das que imos ser, porque levamos a historia inteira arrastrando tantas loitas e camiñando sobre tantas violencias que sabemos que non hai forma de nos deter e que o feminismo é imparable. Por iso xuntas exiximos medidas concretas e recursos públicos en todos os ámbitos para erradicar a violencia machista, educativos, sanitarios, de información, de protección, sanidade pública, universal e gratuita de calidade, con atención especializada á saúde das mulleres. Ensino público, gratuito, non sexista, laico, de calidade en galego. Prestacións sociais e pensións dignas, establecer medidas de acción positiva para evitar as desigualdades no acceso na contía das pensións derivadas de situación de discriminación. Medidas para equiparar os dereitos laborais e de protección social das traballadoras do servizo doméstico cos demais regímenes. Medidas que faciliten a regularización das persoas migrantes residentes e que garantan a plena igualdade de dereitos co conxunto da poboación galega. Accións dirixidas a eliminar as desigualdades salariais, a temporalidade, a precariedade, os traballos feminizados e a sobreexplotación das mulleres. Aplicación da Lei de Titularidade Compartida nas explotacións agrarias. Unha política laboral, agraria, alimentaria, fiscal e social
en función das necesidades da cidadanía, que establezan medidas de acción positiva para poñer fin á discriminación das mulleres e que poña freno á migración da mocidade galega. Servicios sociais públicos de calidade que dean cobertura ás necesidades de cuidado de familiares e persoas ao cargo. Medidas que permitan compatibilizar a vida persoal, familiar e laboral tanto a homes como a mulleres. Medidas urxentes para a creación e a estabilidade de emprego, implantación de medidas dirixidas a eliminar a discriminación salarial das mulleres. Medidas que garantan unha vida plena para as persoas con diversidade funcional. Dereito a gozarmos a nosa sexualidade, sexa cal for a nosa orientación sexual e a desenvolver un proxecto de vida en liberdade e equidade. Respecto aos nosos dereitos sexuais e reproductivos que inclúen o control dos nosos corpos, garantindo o dereito ao aborto gratuito na sanidade pública. Por todo isto, seguimos véndonos nas rúas, vémonos o domingo 11 de marzo na manifestación da Vita do Día Internacional das Mulleres para velar polos nosos dereitos. Sairá ás 12 horas da estación de tren de Compostela. Viva a luta feminista, viva a luta das mulleres.